Bueno, vamos a facer aquí unha descomposición factorial dos sintes números de 150 de 1000 de 63 e de 125. Bueno, comezo co primeiro, entón, se que xa vos lembrades, hai que facer unha descomposición en factores, é dicir nos números primos, por tanto, Seco yo ahora y 150 miro por qué puedo dividirlo. ¿eh? Dividido entre 2. Eh, 150 entre 2, 75. Bien, si, 75 divisible, divisible entre 5. Por tanto, 75 entre 5 daríame 15. Perdón, que debo aquí sin querer. Y ahora 5, 15 entre 5 divisible, por tanto 3, 3 1. ¿Estaría listo? No, tenía que indicarlo. Aquí, entonces coloco 150 igual a 2 por 5 al cuadrado eh, por 3. Ahora sí que estaría dividido, perdón, estaría bien realizada a, a descomposición factorial. Vamos con 1000. Entonces coloco ahora 1000. Y nuevamente empezó desde 2. Desde 2. Dos. Eh, dos. Y aquí serían 500 porque 1000 entre 2 es 500. Ahora nuevamente 2. Por tanto, 500 entre 2 serían 250. Eh, 250 sería divisible entre 2 nuevamente. Dándome 125. entre 2 ya no, no sería divisible, pero así entre 5, 125 entre 5 sería 25, y ahora nuevamente entre 5, 5 por 55, 5, 1, por tanto 1000 sería 2 elevado a 1, 2, 3, por tanto 2 a cubo por 5 a 1, 2, 3, ao cubo. Vale. Vamos entón agora, deixadme outra vez borrar por aquí, que toquei co dedo e me estive manchando. Bueno, va, tampouco pasa nada. Vamos agora co 63. 63. 63 entre 2 non sería divisible, pero si entre 3 provoco o seguinte. Entre 3, perfecto. Entonces, 63 entre 3 daría 21. Nuevamente, eh, 21 entre 2 no es divisible, pero sí entre el siguiente número primo: 3, 3 por 7, 21, 7, 1. Por tanto, 63 sería 3 a cuadrado por 7. Bueno, vamos con el derradeiro número que tenemos que hacer a su descomposición factorial. entre 2 non é divisible, entre 3 tampouco Vamos probar entre 5, efectivamente 5 é divisible e, e nos daría, pois, 125 entre 5, 25 25 novamente entre 2 non, entre 3 tampouco, pero si sí entre 5 5 por 5, 25, 5, 1. Por tanto, 125 sería 5 a cubo Non vos esquezades, eh? temos que indicarlo así Non nos vale deixalo deste xeito Sino que ademais temos que indicar vale A descomposición de factores deste xeito ¿Mm? Non nos temos que esquecer Vale, pois pues, con isto sería así de doado Espero que vos hai agora vos os seguintes exercicios